O estudo presentado esta mañá no Centro Social de Boiro pretende ser unha completa radiografía da realidade económica de toda a provincia da Coruña. O documento é froito da análise exhaustiva de 18 comarcas en 5 bloques: territorio e recursos naturais, poboación, mercado de traballo, estrutura produtiva e sector público. Son 5 bloques os que analizamos a información estatística que hai a este nivel no territorio, analizamos o territorio. Se analiza tamén un apartado de poboación para ver como está a evolucionar, por tramos de idade, migracións. Hai un apartado de emprego, analizarse os principais indicadores tanto de paro como de número de contratos que anualmente se producen nestas comarcas. Un apartado de economía e de empresa, o PIB, o tema a estructura de demografía empresarial, as empresas que se van creando, que van, digamos, desaparecendo. E hai un apartado tamén de sector público. Analízase algúns indicadores municipais para ver un pouco a evolución dos ingresos dos concellos, a débeda, etc. Os indicadores económicos amosan unha boa evolución na comarca do Barbanza con respecto ao ano 2020, cando a pandemia provocou un baixón en termos de contratación e dinamismo empresarial. Se ve unha mellora con respecto ao 2020, que é o ano da pandemia, onde os indicadores económicos baixaron ou empeoraron, ¿no? Tanto en términos de paro como tamén, por lo tanto, de contratacións, por exemplo. E logo, no tema económico, ¿no? Son os indicadores que temos a nivel comarcal ou municipal. En poboación, hai tamén algún dato que é positivo, ¿no? En comparativa co que está a acontecer noutras comarcas da provincia, tamén incluso no propio Concello de Boiro, que vemos unha evolución da poboación que é menos preocupante que noutras zonas. Xunto a Maite Cancelo compoñen o equipo responsable deste estudo destacados economistas como David Rodríguez, Emilia Vázquez, María Bastida e Miguel Vázquez Taín.